Punto 13, rogos e preguntas. Vou dar lectura ás preguntas efectuadas na sesión plenaria anterior. Respostas ás preguntas do Grupo do Bloque Nacionalista Galego sobre as alegacións ao proceso de declaración de Vic do pasatempo. As alegacións presentadas polo Goberno Municipal foron realizadas en función das opinións dos técnicos municipais. Respecto ao estacionamento de motocicletas na Praza dos Irmáns García Naveira, o acutamento de espazo para o estacionamento de motocicletas na Praza dos Irmáns García Naveira realízase en función dun acordo plenario da Corporación. Sobre a Fábrica da Luz, o 21 de xaneiro de 2018 comunicouselle a propietaria do inmoble que procedese a realización das actuacións de seguridade e proteccións mínimas propostas e autorizadas pola Dirección Xeral do Patrimonio Cultural de Galicia, establecendo un prazo máximo de 2 meses dende a recepción da notificación para a execución desas actuacións de carácter prioritario e a presentación da documentación certificatoria final acreditativa exixida. Logo dese prazo, a propietaria presentou alegacións e con data do 16 de maio de 2018 se lle comunicou que se estimaba parcialmente os aspectos manifestados en canto á complexidade técnica para a execución dos apuntamentos ordenados e estimando para elo a ampliación do prazo outorgado de forma inicial de 2 meses a un prazo total dobre do inicial, é dicir, 4 meses, sendo o prazo total de remate de 2 meses e 8 días posteriores ao da notificación. Ademais, rexeitáronse o resto das alegacións presentadas en base aos informes dos servicios técnicos e xurídicos e se lle deu traslado de todo o actuado á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia coa finalidade de que pola mesma se adoten as medidas restitutorias e ou sancionadoras que correspondan da súa competencia. Respecto aos peiraos, o Concello efectúa de forma constante tarefas de mantementos e limpeza nas ramplas e peirados, de acordo á normativa medioambiental e tendo en conta que estas infraestructuras son competencia de Portos de Galicia, Augas de Galicia e Demarcación de Costas. Sobre a Casa Gótica, a Alcaldía mantivo conversas co presidente da Xunta de Galicia, coa conselleira de Infraestructuras e co director do Instituto Galego de Vivenda e Solo para tratar a posibilidade de que a Administración Autonómica puidese adquirir a casa para a súa rehabilitación, tal e como se fixo con outras vivendas do casco. Respostas ás preguntas de Betanzos Novo. Sobre os parques infantís, o Goberno local leva a cabo labores de mantemento de forma constante nos parques infantíns existentes no municipio. Respecto á colocación dun espello na praza de Alfonso IX, o Goberno municipal está instalando e repoñendo numerosos espellos e sinais no municipio. En función das necesidades e das indicacións técnicas, esta petición, ao igual que outras, será atendida. Sobre o número de macetas existentes, segundo o último reconto efectuado, o número de macetas colocadas no casco urbano é dunhas 304 unidades. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á biblioteca infantil, a Alcaldía facilitoulles un informe emitido pola Secretaría Municipal no que queda clarificada sobradamente a posibilidade da posta en marcha do dito servicio en tanto en canto a legislación do Goberno Central do Partido Popular non varíe. Sobre as estimacións económicas do 800 aniversario do traslado da cidade, todo o relativo á planificación de eventos e contías dos gastos derivados da programación dos actos do 800 aniversario son tratados na comisión creada para tal efecto. Portavoz de Betanzos, portavoz nacionalista. Sí, gracias, señor alcalde. Dou lectura. O campo dos Caneiros presenta un estado de limpeza e mantemento lamentable, con panéis informativos rotos e tirados polo chan, colectores de lixo cheos e mesmo con bolsas por fora, diferentes elementos de plástico tirados polo chan tamén, vasos, latas, baleiras tiradas e todo tipo de refogallos en recoller. Agora que se achega o bo tempo, o campo dos Caneiros é unha zona de lecer frecuentada pola veciñanza de Betanzos e tendo conta que é a propiedade do Concello, creemos que é imprescindible que se faga un mantemento adecuado. Coñecen vostedes a situación de abandono que presenta, teñen pensado tomar medidas para limpalo e repor os panéis e demais elementos danados e en que prazos. 2. O estado de limpeza das beiravías de varias estradas e camiños nas parroquias do Concello deixa bastante que desexar, con medre da vegetación pola chegada da primavera, co risco de incendio que isto pode supor e provocando problemas de seguridade para peóns que transitan polas estradas e mesmo teñen que invadir carriles reservados para vehículos. Estes problemas repítense en diferentes concellos, como os que temos constatado en núcleos de Roibeira, Castro ou Piadela. Pensa o Concello actuar para rozar estas zonas, en que orde ten pensado facer e que prazos baralla? En terceiro lugar, temos recibido queixas da veciñanza da Madalena porque cando o semáforo da Ponte Nova está vermello imposibilita a incorporación de vehículos cara a Avenida da Coruña desde a rúa que vai a carón da Fábrica da Luz. Pídennos que
que o Goberno solicite do Estado que se valore pintar unha zona de cebreado amarelo antes dese semáforo para que este cruce quede practicable. Teñen coñecemento desta demanda, teñen pensado solicitar esta pequena modificación e sinalización e, de ser o caso, en que prazos. Cuarta, o sábado coincidir a final do partido da Champions, supoñemos que para celebrar a vitória de Madrid, alguén botou na fonte de Diana cazadora deterxente provocando que se enchera de espuma, ademais de empapelar a estatua que preside a fonte. No pilón da fonte había unhas carpas que non sabemos en que situación puideron quedar despois desta acción. Teñen pensado adoptar medidas para evitar que se repitan este tipo de actuacións, teñen coñecemento de quen foron as persoas ou persoa responsável, teñen pensado instruir expediente ao respecto. E quinta e última, hai varias mocións aprobadas no Pleno sobre a limpeza das fontes do noso municipio e a vigilancia sobre a calidad das augas. Malia isto, nos últimos anos non temos detectado que se adoptaran medidas para garantir que as fontes estean nun estado de mantemento axeitado. Teñen pensado adoptar algunha medida para garantir a calidade da auga e o bo estado de mantemento das fontes e, de ser o caso, en que prazos, máis nada. Portavoz Betanzos, no. Portavoz Popular. Perdón, sí. Nas derradeiras semanas, veciños na zona da Ribeira, concretamente os que residen nos edificios do Grupo Brigantium, trasladáronnos a súa preocupación pola suciedade existente nas inmediacións, así como pola frecuente presenza de ratos na zona. Igualmente, trasladamos a preocupación existente polo estado de suciedade no que se atopa o alcantarillado nesta zona. Rogamos ao Executivo Municipal que leve a cabo as accións necesarias para dar solución a estas queixas veciñais. Dende fai uns meses son varios usuarios do parking soterrado da Praza García Irmás García Naveira que veñen de trasladarnos as súas queixas pola complexidade no momento de sair desta instalación, provocándose en numerosas ocasións roces ou danos de diversa magnitude nos vehículos. Rogamos ao Goberno Municipal a que na medida do posible realice as accións necesarias para subsanar esta situación e faga as valoracións necesarias para modificar a saída destas instalacións. Terceiro, residentes da Rúa Ouro veñen recentemente a trasladarnos o seu malestar pola pouca frecuencia na que levan a cabo as tarefas de limpeza nesta zona, ao igual que nos manifestan as súas queixas polo estado do pavimento desta rúa e que presenta varias pedras levantadas do firme que provocan en certas ocasións tropezos e peatóns. Cuarto, en varias ocasións, dende esta formación, se solicitou ao Executivo Municipal a convocatoria dunha reunión con representantes do colectivo de traballadoras do servicio no fogar, da empresa concesionaria, do Goberno local, máis dun representante de cada formación que compón esta corporación para evaluar e analizar non somente o estado no que se atopa este servicio e as súas problemáticas que a día de hoxe continúan, senón tamén para analizar os pasos dados tras a moción presentada pola oposición desta corporación. Dado que ata a data non se levou a cabo dita petición, rogamos ao Executivo local convoque na maior brevidade esta reunión solicitada. Quinto e último, nas beirarrúas que suben en dirección ao Colexio da Atocha, observamos que se atopan diversas deficiencias tanto nas propias beirarrúas como tamén nas barandas existentes nalgún tramo, ben por causa de atoparse tiradas ou ben por estar soltas dos seus anclaxes. Dada a frecuencia de paso por esta zona de escolares, rogamos ao Executivo local que realice as accións necesarias para corrixir estas deficiencias para dar maior seguridade aos peatóns que por ali transcurren. Nada máis e moitas gracias. Ben, pois non habendo máis asuntos que tratar, se levanta a sesión.